Ola rapazada, que tal, como estades? Pois hoxe, aquí, imos tratar de facer un experimento dentro do Clube de Ciencia. Pero ese experimento farémolo na casa, sí, na casa. Con que? Con materiais que atopamos nas nosas cociñas. Por exemplo, o millo. Como estes campos de millo maravillosos que temos por aquí detrás. Sí, entón, con este millo, que trataremos de facer? Trataremos de facer un plástico biodegradable. Sabedes que entendemos por plásticos, ou máis ben dito, por materiais plásticos, aqueles que se poden moldear, que son maleables, que se adaptan a distintas formas, que poden ser máis ou menos elásticos ou flexibles, e que se obteñen de polímeros do petróleo, por tanto non son biodegradables. Porque biodegradable, que sería? Biodegradable sería unha sustancia que é capaz de descompoñerse en elementos naturais a partir de actividades de seres vivos, por exemplo, de bacterias, de animais, ou polo efecto da luz, polo efecto da auga. Ben, pois trataremos de obter este plástico biodegradable a partir dos ingredientes da nosa cociña, que serán... Imos verlo... Pois os ingredientes serán maicena, vinagre, un pouco de auga, como un tercio dun vaso, e un cazo onde mesturarei todos os ingredientes e levarei ao lume. E isto todo. Vale, comenzamos. Collo unha culler ben chea de maicena. Boto no vaso de auga. Como a culler tiña que ser ben chea, collo un pouquiño máis porque me saiu un pouco somera. E remexo ben e a maicena vaise disolvendo pouco a pouco. A auga ten que ser fría, non a metades quente. Entón, disolvo esa maicena na auga que non queden grumos. E a continuación collo e póñolle un chorro de vinagre. E volvo remexer. Unha cousa opcional é botarlle un pouco de glicerina para que me quede o meu plástico máis flexible. Eu non lle botei porque non tiña. Unha vez todo disolto, paso ao cazo para levar ao lume. Pois levamos o noso cazo ao lume para quentar a mestura que fixemos. Entón, poñemos inicialmente, se queredes, a lume alto e comezamos a remexer. Tede cuidado porque isto é gas, pero se utilizades vitrocerámica, a calor mantense moitísimo, entón eu podo baixar o lume, pero na vitrocerámica tede cuidado. Entón, seguimos remexendo e cando empece a formar algún grumo, baixo o lume e veredes que empeza a poñerse transparente. Entón, co lume baixo, sigo remexendo, vedes os grumos, que xa se vai formando o noso plástico e colle esa textura transparente. Nese momento, retiro do lume. Vale, pois preparo a miña superficie impermeable. Vou tratar de non estropear nada na miña casa, así que eu collín esta funda plástica que vou recortar por onde está pegada para poder abrila e obter unha superficie suficientemente grande para extender a miña mestura de maicena. Aí a tedes, mirade, superficie transparente para meter a mestura. Collo a miña mestura, que xa se atemperou un pouco ese minutiño mentres fixen a base impermeable, e botoa sobre ela. E vouno extendendo. Non estendades ninguna capa moi fina ni moi grosa. Pensade que vouno ter que deixar 24 horas. Se o deixo moi fino, despois quebrarase. Se o deixo moi groso, vai tardar moito en arrefriar e en secar. Así que con cuidado extendo ben.
Ben, e velaí tedes o noso futuro bioplástico. Mañá veremos o resultado. Entón, mirade. Super ríxido. Plástico, ríxido. E este trozo que aínda non acabou de secar, vedes que eu toco, non, claro, aínda non o sabedes, pero isto notase un pouco húmido, de feito ten a sensación máis fría. Pero mirade todo este trozo. E isto pode darselle a forma que queiramos, vedes? Entón, tachán, podemos facer plástico. Olvidámonos, isto é polímero de verdade, polímero do petróleo, pero isto non, E isto non é máis que maicena, almidón de millo e vinagre, ácido acético, un pouco de auga e listo. Pois ata aquí o experimento. Entón, facede vos na casa e enviádenos o resultado. Se tedes glicerina en casa, seguramente quedará un plástico máis flexible. No meu caso, non tiña forma de localizar esa glicerina. Pero bueno, en calquera caso, fixemos esta práctica e sabemos que é posible obter plásticos, materiais plásticos, sin necesidade de facer uso dos polímeros do petróleo. Pero ollo, non pensedes que por isto, entón industrialmente, se poña a fabricar plástico a partir do millo, porque correríamos o risco de que suceda como o biodiesel. Sabedes que o biodiesel se obtén de aceites de palma e de soya. E que está a suceder no Amazonas? Que están deforestando para plantar palma e así obter aceite para o biodiesel. Entón, ollo, non nos poñamos agora a plantar millo como se non houbera outra cousa. Con este experimento, o que tratamos de demostrar é que hai outras formas de obter plásticos. E se poden obter de outras moitas plantas que non teñen por que ser só millo e outras cousas que non teñen por que ser o máis preocupante, o que non é biodegradable, que son eses polímeros do petróleo. Ben, espero que vos gustara a práctica, como vos dixen, enviádenos, pois eso, o que fixestes vos. Veña, pasade ben, bicos, chao chao!